palabra que sempre utilizamos, que foi a de colonización e a do imperialismo, queda moi ben reflexada nesa serie de empresas multinacionales que aparecen a finais dos anos 70 a ocupar terras neste país para encoros, nas millores terras, para a extracción de materias primas. Galicia tiña asinado ese papel polo capital monopolista e viña, efectivamente, pois librando xa unha batalla pola construción de encoros dentro do noso país. Aí xeneras un conflicto, dende Castrelo de Miño, que é un pouco antes, pasando pois polas Encrobas, Valdallo, Xove, conflitos cos caseiros como nas Enchousas, como o Larín. Cando chegou a Castrelo de Miño, resulta que ia asolagar unha das terras máis feraces de todo Galiza, non solamente pola produción de viño, senón para calquera produción de hortalizas dentro do noso país. E entón, efectivamente, iso tivo unha resposta popular importantísima dentro de Galiza na altura do ano 1965-66. Desde o primeiro momento, xa nos anos 63-64, a veciñanza de Navia nos opuxemos ao encoro con todas as nosas forzas. Naqueles tempos non se podía un expresar publicamente o rechazo, pero formularonse máis de 400 reclamacións contra a exposición pública dese proxecto polas consecuencias que tiña para toda a conca alta do río Navia e, en concreto, para os 8 povos que deixaba anegados. A loita principal levaron a cabo os labregos afectados. Incluso moitos deles de unha tradición política que non se podía considerar verdadeiramente democrática, non? O que pasa que, é dicir, políticamente, había movimentos que estaban detrás. A terra é unha cosa que os labregos, pois é de onde viven. Entonces calquera cousa que afecte as súas terras, pois evidentemente non están dispostos a permitirlo. Entón, claro, a UPG, que prácticamente acababa de nacer no ano 1964, foi unha das primeiras accións que levou a cabo. Non é que participase directamente dentro destas accións, senón que foi fulminante o detonador que serviu para chamar a atención do povo sobre esta expropiación de Castrelo de Miño. Primeiramente, a través dun manifesto titulado Embalse non, xustiza así, que me parece que se conservan algúns exemplares, que foi repartido entre a xente directamente afectado daquela zona. Eu tive unha participación directa precisamente na súa distribución desde Madrid. E parece que o manifesto chegou masivamente, aínda como naquel tempo estábamos en época de clandestinidade, había que ter moito cuidado e había incluso a dúbida de que puderan chegar ao seu destino. Foron sobres escritos a man, coa man esquerda precisamente, para que non pudesen ser captados polas forzas represivas, pola policía. Ali había bastante gandería, de feito o nome xa dice Campo Becerros. Era unha zona toda de regadío, claro, para iso se fai un embalse, e con uns prados bastante bons. No ano 1985, máis de mitade do concello de Navia non tiña luz eléctrica. O embalse faise polo interés xeral, pero os veciños de Navia non debemos formar parte dese interés xeral. Viñan cun prezo de 130 pesetas, e ademais viñan que metendo medo, dicindo que metíamos cartos en Facenda, que depois estábamos cartos. Temos apenas máis de 1000 habitantes, 1000 habitantes ademais na súa maioría vellos e inactivos. E nos anos 75 había aproximada sobre 5000 e novos, activos e con ganas de ter donde laborear e donde buscarse un futuro, que non o puderon atopar en Navia por mor do embalse. Hai que ter en conta de que se conseguiu un avance importantísimo, dado que inicialmente non sei se eran 25 ou 30 pesetas por metro cuadrado o que lle abonaban os labregos,
e eso ao final pois resulta que tuvo un prezo de 130 pesetas, me parece, que era por metro cuadrado. Había unha comisión así daquela maneira e despois entramos dos membros do bloque, das comisión labregas, e aí foi cando se empezou xa o conflito, fixeuse unha tabla reivindicativa e foi a maneira de negociar. Foi unha maneira de iniciar, é dicir, a resposta en defensa duns intereses e de loita en contra da dictadura. Foi unha expresión máis, bueno, daquelo que veu despois, non? Por exemplo, as encrobas, xove, baldai. Queren encher a Galicia de industrias contaminantes. E que o noso povo siga a producir emigrantes. Ai, lalero, ai, lalero. Estas loitas foi unha efervescencia de que en aquel tempo de un labrego asoballado que, bueno, pues xa non estaba disposto a seguir así, non? De tempo inmemorial. Mais agora sen razón e roubas o capital. ¿Dónde está tu casa? A mí. ¿Dónde está tu casa? A mí, Natalie. ¿Está ali? ¿Dónde va a casinha tua? ¿Qué le fijaron a casinha? Pero está tirada na casa. Está tirada. ¿Y ahora dónde estás? Pero ahora estoy aquí. Aquí estamos nas Enchousas, coa solidaridade dos traballadores de Ferrol, con os labregos das Enchousas, que lles han derribado a casa a unha familia por un cacique chamado Amando Romero Castillón, que mercou estas terras coseto de venderlo a Linitos de Meirama, que o adquiriu para a súa vez darlo aos labregos das Encrobas. Os labregos non foron ao retracto porque este señor fixo as cousas subrepticiamente, de xeito que non se enteraran, e polo tanto pasoulles o plazo e agora quere botalos das terras. Existe unha legislación que lle permite aos caseiros históricos recuperar esas terras que levan traballando dende fai moito tempo os seus antepasados, pero por outro lado non existe unha legislación que os protexa, e eles non teñen diñeiro nin medios para ir a un pleito e non teñen tampouco institucións que os arroupen. E o que están tratando os asentistas, que xa non saben case nin onde teñen esas terras, é de botalos pronto de aí. Saben que vai vir unha etapa onde a terra vai a ter máis valor e, ademais, empeza a estenderse por algúns sitios a especulación, e o que queren é dar un golpe, botalos pronto e punto. Logo hai unha loita política detrás desto, as comisións labregas poñense ao frente, o BNG, isto vai ao Parlamento, forzase que veña outra lei, pero isto leva varios anos. Chego a dali a 8 ou 9 anos, aínda sigue co conflito. Todo eran bolas de goma, os botes botábanos por cantos lados había, estaban as vacas na corte, botaron un bote, caiu na corte dos que máis fomeaban, tuven que ir por ele porque se afogaban ali, e ao pillalo, pois eu tuven que comer moito gas. Cu fome non sabían a quen tiraban, puideronlle matar a nena, darme a mí nos ollos ou na cabeza, no que fora. O gado estaba na corte, dixo unha persona, ai que quedou o gado na corte, dixo o xuez, no, venga, todo o escombro. En solidaridad con estes outros traballadores, os labregos das Enchousas, é reconstruindo a casa. Reconstruindo a casa como símbolo de que isto non o tirarán. Os canchilliños quedaron na casa. ¿Quedaron na casa os canchilliños? Quedaron.
Allá. A ti, ali está unha manta. Hai pouco foi nas emprobas os portos de xoves tan e... Se algún lugar non chegar o máxiña aparecerá. Estamos seguros que os vecinos das Enchousas en calquer momento tamén estarán con vosotros cada vez que os necesitedes. E a loita continúa e seguiremos firmes. Hasta logo, compañeros. En 1970 eu era xa militante da Unión do Pobo Galego, do PGA, eu meterame en Madrid. E en aquel momento en Galicia, pois eu era militante do PGA, pero estaba aí completamente solo. En Galicia, pois eu supoño que habría xente unos en un sitio, outros en outro, pero non estaba tellado ni moitísimo menos, non? Pero eu, como militante que era e que proveñía ademais de marxismo-leninismo, pois se decía que un militante, alá, aínda que estuvera só, pues tiña que facer militancia. En principio ibas con ilusión y esperanza de que, bueno, unas personas tan explotadas e tan oprimidas como os labregos, pues sería doado que tomaran conciencia y levantaranse, etcétera, ¿no? Pero bueno, xa cando viví naquelo, pues vin o seguinte, ¿no? Primero que existía una emigración enorme de xóvenes y esto levaba un avellantamento da poboación. E entonces efectivamente os jóvenes que podían ser máis proclives, máis dinámicos, etcétera, pues había moi poucos. Tamén había represión, o medo á represión. A Guardia Civil estaba sempre atenta, a Guardia Civil se veñía ademais dun tempos das guerrillas, etcétera, que todo eso quedou na consciencia colectiva. E había sus chivatos e entonces pues había un medo, ¿no? Y claro, entonces aquella ilusión y aquella esperanza eu vin que se me desvanecía y vin que aquello tiña unas dificultades enormes, ¿no? Y evidentemente veíamos que en Galicia tiña o 40% de población activa agraria, que a maioría era población rural, que era máis explotada, máis oprimida, máis humillada, máis desheredada, e que esta era a nosa base social en unha organización política que predicaba a Revolución Nacional Popular. Entón, empecé a traballar xa en ver como se podía facer para chegar a toda esta xente e empezar a organizarla, ¿no? Os primeiros contactos na clandestinidade para formar Comisión Labregas ou organizar o Sindicato Labrego Galego, intentar organizar un Sindicato Labrego Galego, pois eran con persoas normalmente que estaban vinculadas ao agro, pero non directamente, sino que moitas veces coincidía que eran maestros ou outros profesionais que prestaban os seus servicios no medio rural. Entón, bueno, pois a través destas persoas, pois tuve as primeiras reunións. Tuve a sorte de que o axente de extensión agraria, xefe con o cual eu traballaba, era un home pois politizado e que pensaba o mismo camín, que era Antón Oca. Empezamos a falar e conocimos máis xente ali de Ribadeo, conocimos máis xente de extensión agraria de Ribeiro, sobre todo mulleres como Penche Santas Marías. Conozco a Ramón. Y bueno, me empieza a decir, a sondear, a ver cómo respiraba eu. Debo en aquel momento, evidentemente, nada, de nada, de nada, de nada. Y este me empieza, bueno, pues a dar cosas a leer. O primero que me dio a leer fue yo, siempre en Galicia. Él la conocía también xente do ensino. Y entonces vimos que efectivamente podía haber, como igual que estábamos su grupo noso allí, pues podía haber en otros sitios, como nos, otros grupos, que sin ser especificamente labregos, pero que tuveran relación con eles, podían facer unha labor de zap. Cada vez tamén se foi incorporando, falando con xente, contratando con xente que máis ou menos veíamos que podían entrar e ampliando o círculo. Hasta que chegou un momento que, bueno, que adquiriu unha importancia e entón xa decimos estruturala, ¿no? E chamámoslle comités de axuda a loita labrega, ¿no? Contribuín a apoiar, digamos, a creación ou a promoción de unha organización sindical que se chamaba en aquel momento Comisións Labregas e para o cal estaba creado unha organización que se chamaba OSCAL, Comités de Axuda á Loita Labrega, que éramos persoas que, inda que non estábamos directamente vinculados ao campo, pois sí, polo contexto de Galicia, apoiábamos a loita labrega. Apoiaban en organizarnos, en fazer cursillos, en
en facer publicidade, en presentarnos a xente que tiñen máis inquietudes. Cal era a función moitas veces en aquel momento dos comités? A parte de detectar na zona túa, na comarca, pois, tal, dar información, dar... que pasaba en aquel momento? Que para coordinar accións e para tomar decisións do que era bo, que era malo, cantos labregos teñan en aquel momento dispoñendo un coche para poder marcharse a Santiago a unha reunión de 4 ou 5 horas ou todo o día? Entonces, algún levaba algún labrego desos más que o levaba quen fora, que iba contigo no coche, os levabas. Pero, quer dizer, quen realmente facía todo ese traballo de coordinación e tal, éramos comités de apoio. Leva aquelo pa ali, leva aquelo pa lá, trae a tal labrego aquí porque temos que falar con eles para tal, porque eles non tiñan capacidade de movilización, non tiñan ningún coche en aquel momento. Entón, todo ese traballo facíamos comités de apoio. O sea, toda infraestructura, todo moverse, todo coordinarse, todo levarlos, todo a través dos comités de apoio. Tamén foi moi importante os estudantes que estudaban en Lugo, peritos agrícolas, o que en Santiago, entonces era xente que os movimentos estudiantiles tamén tomaban conciencia política. Na escola de peritos se xuntaba xente, éramos poucos, non chegábamos a 200. Os grupos que ali se movían, que era desde xente da UPG, xente afín a Grapos, Fraps, ORT, LCR, de todo. Loitaban, digamos, tanto nas asambleas por a súa preponderancia como por a xente que chegábamos novos, non? Teño amigos en todos esos frentes, pero digamos que o que máis me gustou foi a idea dos CAL, que eran os comités de axuda á loita labrega, dado que eu procedo do campo e estaba facendo esta carreira porque quería e me gustaba. A miña primeira experiencia foi nunha reunión que se fixo nunha aldea da Fonsagrada que se chamaba Carballido, que fomos en nome de AGA, porque daquela Comisións Labregas era aínda ilegal. Era unha aldea que la tiña bastantes habitantes, estaba a menos de 10-20 km dunha grande central hidroeléctrica, pero aínda así non tiñan luz. Fixemos ali unha asamblea, foi moitísima xente que asistiu, para chegar ali non vexas, case non había nin carreteras e demais. Era lo que se fai en estas organizacións, ¿no? La situación e propaganda, de pintadas, de panfletos, pois, denunciando pois, barbaridades e xusticias que se cometían con eles. A zona, a comarca miña de traballo, pues bueno, por todos os sitios onde eu sabía que había xente que podía máis ou menos que lle gustaría ler aquelo, pues botábamos panfletos por toda a comarca. E como que supoñía en aquel momento, claro, evidentemente, en pleno franquismo, salía de noite por tal, e recordo un día que estaba chovendo así un poquinho, chegamos con un panfleto pegado a unha roda a Viveiro. Bueno, sustos desos así, anécdotas que pasanos, cada vez que se íbamos a botar panfletos, procurábamos despois ir á discoteca, que había unha discoteca para ter sempre unha acordada, que a discoteca, yo non, me moví de aquí desde hace non sei quanto tempo. Ter sempre así cuartas deste tipo, pero sí, temos botados uns cuantos. Outra das actividades que facíamos dende a Escola de Peritos foi que conseguimos un programa de radio na Radio Popular que se chamaba daquelas, e era un programa que se chamaba Campo Adiante. A idea era formar e darlle novas aos labregos, novas tecnoloxías, pero nos introducíamos elementos que nos interesaban. Exportábamos noticias políticas, pseudopolíticas, de comisións labregas, de outro tipo de cousas. O día seguinte, ou dali a uns días, cando íbamos a gravar, pois viña o director, botábanos a bronca, dicía que isto non se pode publicar, que isto é ilegal, facíamonos buenos, axudábamos o cura ali a decir facer algún programa, e así aguantábamos hasta a seguinte vez que intentábamos outra vez meter baza, non? Todo o que podíamos. O programa chegou a ter bastante repercusión, de feito íbamos a asambleas e a mí recoñecíanme pola voz, dicían, ai, tú eras a do programa de radio e tal. Teníamos clara que a nosa función non era sustituir ni moito menos o sindicato, ni misturarnos, ni etcétera, non? Sinón que o sindicato teña que ser dirixido por os propios labregos. Nos teníamos, por eso nos chamábamos Comité de Axuda á Loita Labrega, non? E por eso chamábamos o sindicato que queríamos formar Comisión Labregas. Unha forza era moi representativa. As nosas asambleas viña moita xente, moita. Que despois votaban unha cousa ou outra é outro problema, pero que se empezou a ter conciencia de clase labrega. Descubrimos xente moi interesante, o sea, aí había xente pues, que viñera de Cuba, había anos comunistas de pro, xente que levaba moitos anos agochada sin nunca poderse expresar e que por fin podía expresarse.
Bueno, no primeiro inicio estaba ali na escola facendo capataz agrícola e foi o contacto, foi un señor que chaman Ramón Muñiz de Las Cuevas, que era sociólogo, traballaba en extensión agraria, foi o primeiro que nos empezou a reunir para falarnos de, do sindicalismo agrario. Por la tarde, cando acababan as clases, pues íamos ao bar a falar con eles, non? E a ver que decían, a ver que pensaban, etc. Entón, aí conectamos con un grupiño de rapaces que vimos que tiñas cosas moi claras. Eu creo que naquel momento xa levábamos moitos anos de franquismo, o que máis e o que menos tiña inquietudes. Na universidade a xente organizábase, os obreiros organizábanse, o campo estaba un pouco así, era o que máis estaba deixado. E nós tiñamos uns contactos con os curas que tiñan movimento que chamaban Xuventude Agraria Rural Católica, e por aí empezábamos a ter reunións, a ver da necesidade de facer un sindicalismo agrario. Entón este foi quizá o trampolín para tomar esa decisión. Esta xente, pois, xa fomos a xente que nosotros potenciamos xa como líderes. Xa vamos vendo, detectando, pois, o que eran, tiñan a capacidade de liderazgo, que eran un pouco os líderes. E eso xa, pois, tiñamos unión con eles. Despois, para ir entre todos facendo un pouco por onde había que facer, onde había que ir, ahora vai irse aquí, ahora facemos esto, ahora facemos siempre. E aí xa, pues se lle fala un pouco máis claramente da importancia de que eles teñan unha organización propia, porque senón sempre estarán en as pensas do que quedan de fora. Entonces, a forma de contrapoñer un poder ten que ser organizando outro poder para poder contrarrestar. Bueno, entonces aí tuvemos tanto da central nuclear como da Lúmina dúas loitas moi importantes para que moita xente se concienciara e que puderan surgir xente que se quixo organizar. En los 75 estaba todo esto xa perfectamente ben organizado. A volta de Moncho Reboiras significou detenciones de cantidad de xente e outros que foron descubertos, pues, tuvemos que agacharnos e exiliarnos, non? Entón, en ese momento, houve unha desfeita da UPG e que afectou, por suposto, as competencias de Xuda Loita Labrega e afectou as comisións labregas. E, claro, isto resentiuse todo. Por dos mortes de Franco, pues empezáronse a dar as loitas sucesivas, porque, aunque seguía habendo represión, pues, o sea, que a xente empezou a votar un poquinho máis. Entón, celebrábamos asambleas, fixemos moitos afiliados. A través do meu pai, pues, sabía historias que pasaran no campo da República, como se organizara o campo xa nas cintas, porque, curiosamente, meu avó pertenecer a unha asociación agraria. De alguma maneira, pues, eu tiña inquietudes nese sentido. E vin a porta, naquele momento, pues, vin a porta para formar parte de unha organización e elevar máis ou menos adiante as miñas ideas. O cando, supoño que é máis complicado decilo, porque o tempo faixe perder a memoria, pero a responsabilidade de todo o movimento agrario nacionalista asumo xusto despois do primeiro congreso da UPG, porque daquela dentro do Comité Executivo pois pídeseme que me encargo do sector e a partir dai pois asumo esa dirección. Asumo porque dentro do partido sinte esa necesidade de que era necesario organizar ou que houber unha autoorganización dentro do sector agrario. Había como dúas vertientes ou como dúas formas de concebir todo o que era o movemento agrario, que era unha que pretendía que ese movimento que fora dirixido dende fora ou que fora dirixido como dende unha superestructura, e outros que creíamos máis en que os labregos eran capaces de autoorganizarse, e entonces o que tiñamos que facer era procurar ter plataformas, pero para organizar dende dentro do propio movimento, porque ata daquelo que houbera era sempre a través
de organismos de extensión agraria ou de xente que chegaba aos labregos, pero dende fora e que pretendían unha organización máis allá a eles, non? No ano 76-77 as Comisión Labregas, o que foi todo o movimento agrario, revitalizouse de unha maneira impresionante. Foron cando as loitas das encrobas, as loitas particulares das encrobas, de SOB, etc., pero tamén a loita general da Seguridade Social Agraria, e o movimento agrario pasou a primer plano político. Non? A presentación do sindicato que se presentou aquí en Santiago na clandestinidade, pero con periodistas de Galicia e de fora de Galicia, e presentouse, a parte de Comisión Labregas, presentouse o SOG, que era o Sindicato Obrero Galego, e presentouse ARGA, Estudiantes Revolucionarios Galegos. A primeira vez que, dunha maneira así media oficiosa, que dende a República que se facía unha xuntanza de labregos con representación de toda Galicia. Entón, nesta primeira xuntanza, nesta primeira asamblea, con, digamos, un pouco constituinte do que sería no futuro o Sindicato Labrego Galego, Comisión Labregas, pois xa se deron os primeiros pasos de tipo organizativo, repartindo carnés, xa cun compromiso para crear estruturas organizativas en todas aquelas parroquias e concellos que fora posible por Galicia adiante. E en esa reunión se nombrou a Emilio López Pérez Virucho, coordinador das Comisións Labregas, e a Moncho Barcácer se lle deu o carné número 1. Se pode decir que entonces ese día es cando as Comisións Labregas toman esa carta de natureza para avanzar como sindicato labrego galego. O goberno do Pousou do da man, como se foran dous enamorados, de AP e de Coalición Galega, a pesar de que se critiquen e se poñen verdes en deles, pois se levan moi ben, pois este goberno do PSOE considera os nosos labregos xa moito máis que os consideraba Franco, que o Franco os consideraba empresarios, e ora este goberno os considera xa como empresarios autónomos, o cual le vai a supoñer unha suba na mutualidade agraria ruinosa totalmente para os labregos. Era un imposto que recaudaba a facenda, que iba, cuyos fondos iban a Seguridade Social, pero que o labrego non tiña contrapartida. Sí, sí. Pola... Claro, bueno, efectivamente, o sea, vamos ver. É dicir, era un imposto esencialmente injusto. Daquela, de injusto, non che daba ningún dereito. Claro, non daba, non tiña contraprestación. Teóricamente debía dereito se tu varas algún traballador asalariado. Claro, pero por eso... Si a parte empresarial, e a parte que vos estaba o empresario, por un traballador, escollen, dicían, usted ten unha explotación, por exemplo, de 50 vacas, e ten 3 hectáreas, entón usted necesita 50 xornadas de traballo ao ano. Entón, collen, e facíanche pagar a parte empresarial da cuota dese traballador que non iba a ir nunca. Lo haría, de alguma maneira, para a axuda de pago da Seguridade Social dos obreiros do centro da Península e sur de Andalucía, non? Pero Galicia... non tiña asalariados, éramos labregos autónomos todos, como fomos sempre, incluso se pagaba máis unha xornada teórica en Galicia que no resto de España. A loita que máis se recorda dentro do agro galego polos anos que durou e pola intensidade que tuvo, incluso pola cantidad de conflitos e de represión que se dou, foi a loita en contra da cuota empresarial. Foron moitos, bastantes anos de loita, desde a clandestinidade. Esa loita continuou despois de xa formalizado o Sindicato Labrego Galego. Houve moitos actos de protesta e tamén houve moita represión por parte dos poderes. Entón, houve moitas veces houve detidos e incluso tamén houve represión de tipo judicial en contra de moitos labregos que se negaban a pagar este imposto e que, bueno, pois se embargaban as súas terras, as casas, a maquinaria, etc. Cada vez que tiñamos reunións nas parroquias sí que recollíamos o sentimento, e era esa especie de sentimento do colonizado, de alguén que está en contra dun tributo porque é un tributo que lle é alleo, que non lle supón nada e que sinte que se ten que opoñer frontalmente a ele. Planteamos que é posible
que se deixe de pagar a cuota empresarial, que é posible empezar unha loita moito máis frontal contra o que é a cuota empresarial da Seguridade Social Agraria. No primeiro sitio en que aparecen os recaudadores a cobrar a cuota que se cobraba co resto das contribucións, van os colaboradores e cada un vai a unha cola de recaudación, colócanse nas colas de recaudación e empezan a falar coa xente e a decirles que non paguen a cuota empresarial da Seguridade Social Agraria, que paguen o resto dos tributos, pero a cuota empresarial que non se pague. Cal é a nosa sorpresa cando no primeiro sitio que vamos atopámonos con que preto do 90% da xente casi ninguén paga a cuota. Todo o mundo vai retirando, pero os recibos da cuota quedan aí. Entón, é o que nos anima a ir por todas as oficinas de recaudación, a todos os sitios de recaudación que había na provincia de Lugo. Empezamos na provincia de Lugo porque a verdade é que non éramos máis fortes, supoño que éramos máis organizados. Tiñamos mellor organización e éramos capaces de chegar a máis sitios. Empezamos aí con un resultado pois que prácticamente ninguén, aquelo como un regueiro, prácticamente ninguén paga a cuota. Faise unha asemblea importante en Lugo de toda a comarca. Xuntouse moitísima xente e estendeuse que en Triacastela e en outros sitios xa se lograra non pagar. Fanse unha xuntanza, se esténdese por todo o país e ao final deso, 26 de novembro de 1977, ven a Asamblea do Pabellón donde a xente que deixara sin pagar por toda Galicia se reúne a ver como se continúa. Sabemos que aquilo temos que consolidarlo de alguna maneira, porque senón despois van a empezar a vir coas amenazas de embargo, e temos que demostrar de alguna forma a forza que temos, e temos que tratar de conseguir que esa cuota desapareza, de alguna forma negocialo co goberno do Estado. E planteamos unha asamblea en Lugo, no pabellón de deportes. Empezase a encher o pabellón, ali un pouco nervioso, sobre todo a xente que tiñamos que falar, porque contábamos con 1000 ou 2000 personas, como máximo sería un éxito. Eu non sei as que podría haber 15.000, 20.000, 25.000, porque había moita máis xente fora do pabellón que adentro. Ao vernos desbordados e ter unha cantidad de xente que non collía no pabellón de deportes e que tiña que estar fora, veunos a afirmar de que aquelo era o comenzo do que podía ser en realidad un verdadeiro movimento sindical, un verdadeiro movimento agrario. Non pode facer un abuso de negarlle pagar o subsidio aos señores que estuveran toda a súa vida amarrados ao arado, que estuveran vendendo por unha miseria todo o seu fruto, o seu sudor, e agora dicirlle que non se lle pode pagar. Pa min eso non se me esquece nunca, porque foi o máximo, o sea, naide contaba con poder xuntar naqueles intres tantísima xente. O que pasa é que a preocupación era moita, os problemas tamén eran moitos. Fixo posible que este ano ningún labrego de Galicia, casi ningún labrego de Galicia, pagase a cota empresarial da Seguridade Social Agraria e empezasen no goberno a pensar en quitala xa para sempre. Saquemos os tractores ás vilas, en cada ayuntamento, que os labregos collamos e vayamos poñer ali os nosos tractores, en cada ayuntamento, en cada vila máis cercana que nos teñamos. Isto... Que se non quitan a cuota, imos quitar os tractores o 3, o 4 e o 5 de dezembro. Plantearse a asamblea e ao final da asamblea votase sacar os tractores. We'll be right back.
velhas rúas eran aplaudidos pola xente, enchía de orgullo a toda a todo, e aquilo foi, claro, non foi un éxito por isto, non? Porque o pobo púsose a carón totalmente dos labregos, non? Os ánimos estaban alterados, había moitísima xente, estaba todo bloqueado, non pasaba coche ningún, nin a xente non deixaba pasar nin a naide. E a Guardia Civil un pouco á espera de órdenes de arriba do que lle poideran dicir. Entón me dicen, ai, viña che ti e tal, agora sabrás o que se está facendo, tal. Súbete aí a ese banco e explícanos un pouco o que está facendo nisto. Claro, todo rodeado daquela multitud de xente, empecéilles a contar un pouco o que me habían dito en Lugo, no sindicato. Hasta que me collen uns dos que estaban ali a me tirando o banco e tal, e digo, pero que facéis? E dixo que chivan, clavaron a navalla na espalda. Nunca soupen quen fora, nin naide dos meus amigos e compañeros me puideron dicir nunca quen fora, mellor non sabelo, vaya. Foi unha anécdota que pasou e pasou. O domingo se entraron en Lugo, onde veron ao redor da muralla, queren entrar en Lugo como para cerrarla, como para pechar a cidade, non? En eso, chámanos de Madrid, do Ministerio, dicindo que vayamos a Madrid, que queren negociar con nosotros o da cuota empresarial. Entón, nos, nese momento, reunímonos e decidimos desmovilizar. Desmovilizar porque facéndolle caso a Madrid, de que íbamos a negociar do cota empresarial, e ahora nos vamos a Madrid. Eso é unha especie, a primeira vez que nos damos conta de que engáñanos, de que hai trampa, porque chegamos a Madrid e empezannos a dar voltas e de que isto non se pode facer, non sei que, pero xa aproveitan de que nosotros estamos desmovilizados. De que está, a desmovilización está feita e entón teríamos que volver a empezar. Bueno, chegamos a algún acordo puntual, pero nada en contra da cuota. O seguinte paso que queremos facer é volver a reunir a xente e para iso eleximos o campo de fútbol de Ourense, que xuntalos, facer unha asamblea no campo de fútbol de Ourense, e porque dixamos, bueno, pois vamos, ímolo a desplazar de Lugo e vamos a meter no outro sector que era máis rural, que podía ser Ourense. E esa asamblea proíbenola, xa non nos deixan facer. Quero dicir, pedimos permiso para unha asamblea, pero proíbenos facer a asamblea. Entón, bueno, pois a partir de aí, a loita colle outros derroteros, porque despois hai que empezar a enfrentarse ás amenazas de embargo, etcétera, etcétera. Bueno, a loita seguiu durante moitos anos. Este é un grupo de labregos da zona de Lugo que, convocados polas comisións labregas, están diante do goberno civil para protestar pola inmobilización das contas bancarias na zona de Barreiros en contra dos expedientes de apremio da cuota empresarial, non? Nestes momentos o gobernador está recibindo unha comisión que se está entrevistando con el para solicitar a anulación destes expedientes. Dentro dos actos de protesta que se levaron a cabo en contra da cota empresarial da Seguridade Social, pois celebrouse un aquí en Santiago. En frente á catedral fixemos unha ocupación ali da sede donde estaba instalada pois os órganos directivos, os órganos da preautonomía. Pois entrar no que era a sede daquele momento da presidencia da Xunta de Galicia. Digamos, a pretensión que se tiña, porque xa se tiña solicitado por escrito entrevistas cos máis altos representantes autonómicos daquele momento, pero estas autoridades non atendían nunca a reivindicación dos labregos e das comisións labregas. E ali estuvemos unhas horas hasta que nos desaloxaron. Pois fomos procesados 32 membros das comisións labregas, da Dirección Nacional. Tivemos un xuizo e nos pedían por represión privada e 50.000 pesetas de multa e ao final salimos os outros. Pasado unha temporada, un día pola mañá, sobre as 10:30 da mañá ou eso, despois de que habíamos moxido as vacas e tal, estábamos na casa, bueno, unha alarma así diante da casa, porque apareceu unha chea de guardias civiles con metralletas, ao mellor uns 14 ou 15, e o recaudador da contribución, que era o señor Mirón do Cádago. Entón, meu padre, pois,
dixo que pasa aquí ou tal, incluso subiron ás habitacións, miraron debaixo dos colchos das camas, me registraron, e logo na cociña, pues este recaudador, todo era dicirle a meu padre que non me fixase caso a min, porque era un rapaz novo, que tiña tolería, que tal, e que firmase, e que non lle iba a pasar nada. O sea, que nos iban perdonar a deuda, pero tiña que firmar ali. Entonces meu pai respostoulle claramente, dixo, eu non firmo en ningún sitio se non me manda o meu fillo. Nesto, un pouco se cabrearon, e colleron e marcharon, eu chamei ao sindicato, e precisamente despois, 1008 de máis, eu estuvemos co delegado de Facenda en Lugo, que nunca dicíanos que non estaba, pero despois chegamos ao seu despacho e estaba atrás da mesa, que, por certo, se acojonou bastante. E vaise pouco a pouco adquirindo un hábito en moitas áreas de deixar de pagar, donde moita xente deixara, ahora xa deixaba máis. En 1993, a primeiros de ano, sale un decreto que a partir de finales de ano 93 quedará suprimida a cuota empresarial. E para celebrarlo fixemos unha festa en Trasliste, en Láncara. Elixiuse Trasliste porque era a parroquia do señor Xulián, que fora o primeiro labrego que se negara a pagar a cuota, embargaran os bens. Se realizou unha subasta pública das súas mellores terras e con unha forza represiva moi grande, con moitísima presión. Que viva o señor Xulián! Viva! Que viva o sindicato da Rebobrera, da Vitor Rebobrera! Viva! Nos somos empresarios por a cota empresarial! O señor Xulián resistiu e aguantou. Non pagou o recibo. Un labrego tan só é unha cousa que case non repousa. Da sementeira a seitura pasando pola cava, a súa vida é moi dura, é moi escrava, sempre trafegando, arando, sachando, mallando, cadañando, percurando gando, sempre ollar pro ceo con medo e con receo, sempre a sementar ilusión poñendo na semente o corazón para colleitar pobreza e máis tristura. As coplas da cuota que xa non se nota. A cuota do demo, a cuota do abuso, a do gran cabuxo arde xa no inferno. Metemos o dente coa forza e coa unión, que a ser a lección do pobo que sente. Nen choros, nen pregos, nen a sumisión, que foron os berros da nosa nación, que foi don Xulián o gran exponente, férreo combatente da luz e do pan. Poñémoslle a placa nas tempas Loureiro, que a historia o destaca con letras de aceiro. Por iso, labregos, a festa apuremos, que a loita sen pregos vence moitos demos. Se de algo estou orgulloso na miña vida é de ter participado na loita da cuota empresarial. Teño que reconhecerlo. Do nacionalismo moderno é un dos grandes éxitos políticos, e feito por unha clase social en plena descomposición, estando sendo atacada, agredida,
sea, botada da súa explotación, porque, como decían antes aquí compañeros, non se podía vivir co que pagaban, non había forma de vivir. Foron expulsados a emigración a Europa e acabar expulsados das explotacións porque non eran rentables. Pero a verdade é que os tíos que non pagaban eran eles, sí. Os que debían 800 mil pesetas e 1 millón de pesetas nos anos 70 eran eles. E foron os que aguantaron embargos, aguantaron ao tipo moitísimo, moitísimo, moitísimo. E aquilo nos enchou de enerxía para seguir loitando e para ver que efectivamente as cousas consíguense a base de unidade e de loita. Cando tiñamos prácticamente xa artellado o Congreso, aparece unha nova reivindicación, unha nova loita, que é a folga do leite. Daquela, nós que nos mantiñan, vamos a ver, o Estado mantiñanos un pouco ao marxe de todo. Sabía que existíamos como sindicato e tiñanos certo respeto. Pero nosotros, para negociar en Madrid, tiñamos que facelo a través de outras organizacións. Pero nosotros tentábamos conseguir estar nesas mesas de negociación. Entonces dixamos, aproveitando que hai unha especie de revisión dos precios do leite, que daquela nosotros salimos con unha reivindicación que nos pagan o leite a 18 pesetas o litro. Tú fíxate, estamos falando de pagar o leite a 18 pesetas o litro, cando ora, despois de moitos anos, pouco máis se paga. Entón, imos a polos 18 pesetas o litro e plantear unha folga. Digamos que non había claramente unha postura de unanimidade, porque aunque sí se reconocía que a reivindicación por parte dos labregos era perfectamente asumida, tamén se tiña en conta que este conflito non era, ou esta reivindicación non tiña as mesmas características como podía ser a oposición ao pago da cota empresarial, porque levar adiante unha folga do leite implica que os labregos que van a participar nela pois van a ter unha merma económica importante. Eso añadido xa a súa difícil situación, pois visualizábase que podría chegar a un momento que a xente non poidera continuar con este conflito. En principio non estamos de acordo con plantear a folga e esa folga. E eu recordo sempre, conto, salimos Manolo García Mele, máis eu de Lugo, a unha reunión a Santiago, a unha reunión do que era o Comité de Sector do Partido a nivel nacional, e salimos de Lugo e todo o camiño, mentre viñamos por aquí, pois, viñamos artellando o noso discurso de por que non debíamos de entrar en ese momento nunha folga do leite, porque iso ia retrasar o que era a organización do Congreso e, polo tanto, a autoorganización do que éramos labregos dentro dun sindicato deles. Atendendo, quizáis, máis razóns de tipo político que de tipo reivindicativo meramente sectorial, tomouse a decisión de levar adiante a esta folga. A máis a favor xugaba que nosotros tiñamos que establecernos fortemente para que en Madrid, para que no Estado se nos reconocera como negociadores dentro de todos estes procesos. E ademais daquela, aínda non estaba legalizado nin a UPG, nin a NPG, aínda éramos ilegais a nivel de partido, só éramos legais a nivel sindical, era establecer unha medida máis de forza para forzar a nosa legalización, e a partir de aí, bueno, pues, asumimos que hai que facer unha folga do leite, e do mesmo xeito que Manolo e máis eu viñamos dende Lugo ata Santiago, artellando un discurso de como apoñernos a folga do leite, facemos o camiño de Santiago ata Lugo, artellando un discurso de como temos que decir por que hai que facer unha folga do leite. Eu diría que en todos os concellos con producións de leite mínimamente importantes, en todas as feiras, desde logo, de Galicia, se celebraron asambleas. Asambleas, ademais, sempre moi participativas. En principio, por ser a primeira folga do leite, considerámosla un éxito daquelas. Non era a producción de leite que hai neste momento, pero as asambleas foron sempre, as decisións se tomaron democráticamente nas asambleas. Eu recordo na asamblea que tuvemos na AS Monforte que nos esforzamos ao máximo para que a xente reflexionase
antes de decidir de ir á folga do leite. E empezamos unha folga do leite, bueno, con cisternas de leite tiradas polos camiños e tal, o que nos supuxo en aquel momento un serio retroceso. Un serio retroceso na afiliación, porque houbo sitios aos que tiñamos afiliados e aos que tiñamos asambleas e aos que tiñamos reunións coa xente, aos que cando volvíamos ou non tiñamos xente, ou a xente pouco menos que non quería saber moito de nós. Que isto forzounos a despois ter que andar tirando no leite, que aquelo que quizás nos dé unha imaxen que non deberamos, porque deberamos facer as cousas de outra maneira, pero é que non quedou outro remedio, porque a xente no momento que tiña problemas é dicir, eu se tiro leite, tú tamén no tens que tirar, tú non te vas aproveitar de que eu esteña tirando no leite. E a partir de aí, pois, empezaron uns enfrentamentos e unhas cousas que derivaron en asuntos malos, non? Nun primeiro momento tuvo unha repercusión moi importante, pero saltou e surgiu tamén unha cuestión nova, que eran as contradicións que, pois, se podían dar tamén no agro. Porque aunque o 90% da produción do leite eran todos pequenos labregos de toda Galicia, tamén había en algunhas comarcas, en algúns concellos, xa, digamos, que non exactamente labregos, sino incluso empresas que se dedicaban á producción de leite, máis que empresas, digamos, explotacións xa organizadas cun criterios de empresa capitalista, non? E que se dedicaban á producción de leite xa con explotacións de 100, 200, 300 e incluso máis vacas. Entón, estes sectores claramente se opuñeron a que se levara adiante a folga do leite, incluso con piquetes boicoteando a propia folga. Digamos que houve enfrentamentos bastante importantes, bastante crudos. Personas infiltradas ou pagadas, ou como fose, empezaron a decir que parte dos que dirixíamos un pouco as movilizacións a tal, que de noite entregábamos o leite. Entón, claro, eso empezou, derivou nunha desconfianza entre os labregos, é dicir, así que tú estás de día dicindonos que non tiremos, que tiremos o leite, a ti levalo da noite. E empezaron as disputas, houve enfrentamentos, incluso a nivel de veciños. Deu esa paradoxa que algúns colaboradores que participaban activamente nesta folga, se encontrou que cando iban tratar de que, bueno, determinados camións non recolleran o leite en algunhas explotacións, nos ditos camións, pois, iba algún familiar dele, incluso armado con escopetas, para que os das comisións labregas non puideran actuar nesta folga. Foi unha experiencia, xa digo, importante despois de todo, porque tuvo as súas sombras, pero tamén tuvo as súas luces. O primeiro congreso das comisións labregas supón a culminación do proceso de organización dos labregos, a culminación do proceso, ou o inicio, a culminación dun proceso de organización, e aí é onde comezan a organizarse como sindicato. O congreso do Sindicato Labrego Galego, celebrado en Sigüeiro no ano 1979, digamos que foi a culminación de todo un traballo xa de varios anos de organización dos labregos en Galicia e dos labregos galegos. Elixen a Bernardo como secretario xeral, e eu nese momento, ao haber un secretario xeral das comisións labregas, un secretario xeral do sindicato, que ademais é membro do Comité Central e que se integra como secretario xeral dentro do Comité Executivo, eu, por lógica, teño que deixar a responsabilidade do sector. Labrado da miña mão, fixen coa miña navalla un aradiño de pau, un aradiño de pau, un aradiño de pau. Leva timón e chavella e unha rella furadora feita cunha lata bella. Moi boa tarde, amigos labregos. Unha vez máis, con todos vostedes, para pasar uns minutos agradables na súa compañía.
Imos tratar hoxe un tema que, aínda que normalmente é esquecido de todos, ten unha grande importancia. É o claro reflexo da situación do agro en particular e de Galicia en xeral. É o tema da muller galega no agro. Supoñemos que o título vai extrañar algunhas das mulleres que nos escoitan, é lóxico. Case que nunca, por non decir ninguna vez, as mulleres que traballan dende sempre no campo escoitaron a nadie que as tivera en conta. Fai algúns días, un dos compoñentes do noso equipo falaba cunha rapaza das Comisións Labregas que lle dicía que a situación da muller labrega era moi desesperante, que facía todo da casa e por enriba facía moitas cousas da labranza, que se erguía ao ser día e que se deitaba con varias horas de noite. Todo isto é certo, pero ademais a muller labrega, aparte do excesivo traballo, ten unha chea de marxinacións a outros niveis que a moita xente lles parecerán lóxicas. Traballaban tanto no campo como eles, mas logo todo o que tiñan a maiores, a casa, os porcos, as galiñas, a horta, todas as mulleres. Pero tocaba ir a por a monte e ela con ele, tocaba sachar patatas e ela con ele, tocaba unxir as vacas, ainda máis ela que ele. Quer dicir, o traballo fuerte, por así dicir, o facían os dous, a la limón, mas ela tiña todo demais. Cecais, unha das penas que me quedou naquel momento era precisamente o papel da muller, non? Mulleres no agro daquelas había máis que ainda hai hoxe, evidentemente, pero as asambleas si van os homes. Aí si que había ainda diferenciación clariña e, salvo algunha excepción, a única muller que estaba cando eu iba cos compañeiros era eu. Por iso foi moi importante cando por fin unha das loitas que se levaran a cabo desde a Secretaría da Muller, que era exixir a cotitularidade das explotacións, motivado por un caso dunha compañeira, que o marido tamén era afiliado ao sindicato, que no momento de xubilarse o pai lle deixa a explotación agraria a ela e a administración non lle deixa poñerse como titular, alegando de que o seu marido xa tiña a súa propia explotación, xa era titular da súa propia explotación. Na asesoría xurídica do sindicato recurriu, se presentou o seu caso, chegamos hasta o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia e afortunadamente ese caso ganámolo. Esta compañeira puido se poñer como titular da explotación, unha explotación que lle deixaba seu pai á hora de xubilarse, independentemente de que o seu marido tuvera ou non tuvera outra explotación agraria. Foi unha luita que desde o sindicato abriu as portas a que agora, neste momento, se permita a cotitularidade das explotacións. A muller galega poderá disfrutar os seus dereitos cando, polo menos, Galicia sexa igual que outros países. Cando tanto a muller como o home acaden a súa cultura, que hoxe non poden acceder. Cando nunha palabra haxa unha transformación a nivel social e cultural do noso povo. Pero para iso é necesario tamén tumbar antes unhas cantas estruturas. É necesario que o fruto da Galicia sexa para os galegos. É necesario que os labregos galegos, homes e mulleres, se unan e se organicen para loitar pola defensa dos seus intereses e a conquista dos seus dereitos. E hasta aquí o programa de hoxe de Campo Adiante. Esperamos que fose do seu agrado e hasta o próximo día. Boa tarde. A primeiros do 84 celébrase o segundo congreso, por decisión dos compañeiros, paso a ser o secretario xeral a nivel de toda Galiza. Entramos xa nunha etapa onde, sin deixar a loita da cuota empresarial, entramos nas loitas fronte ao que se nos ven en riba co mercado común, entramos tamén na loita das cuotas do leite, que xa empezamos de cheo no 85, 86, 87. E que en algo incluso nos diferenciaba do resto dos sindicatos agrarios, que tamén xa se estaban organizando no agro en Galicia, o resto dos sindicatos españóis, era, por exemplo, unha oposición rotunda en contra da entrada do mercado común. Intuíamos que a entrada do mercado común iba a suponer a ruína do agro galego, que era precisamente a cousina que nos narrábamos en todas as manifestacións. Os intereses dos oligopolios e das grandes empresas que operan na Comunidade Económica Europea estaban claramente en contra do que era o noso sector primario aquí en Galicia. Surxiu a loita das máis importantes, que foi a continuación a da cuota do leite, non? En Madrid, que le deron tanto bombo a entrada no mercado común europeo, dicindo que iba e que a panacea,
sobre todo para o mundo labrego. Eles, en Bruselas, eu son un pouco bruto falando, se baixaron os pantalos e venderon todo o noso campo. A prova é que han señalado unha cuota de producción do leite moi baixa. Aplicar as cuotas en Galicia é tal como se aplicaron aquí, con base á producción do ano 85, foi supoñía que nos íbamos a quedar con unha cuota de miseria, como así foi, non? No ano 85 producíase moi pouco leite en Galicia, por explotación, e a cuota que se pretendía era deixar para o futuro aos gandeiros galegos como aquela cuota, non? A loita, sobre todo, contra as cuotas do leite, a primeira loita é para que nos deixen producir, porque estamos empezando. Podíamos producir moitísimo máis, temos aí as nosas terras, non temos outras alternativas, hasta xa nin emigración hai. E a segunda parte dos anos 90, xa achegándonos a 2000, é para que aqueles que estiraron pa diante se lles permita ter cuota sin sacrificio, non ter que comprala, non se lle poña unha multa que non ten ningún sentido, que te multen por producir, cando outros países son enormemente excedentarios, colocan por aí os seus excedentes, incluso aquí, que boa parte da produción de lácteos no Estado vende fora. E bueno, pues, seguiron de xogo a administración, entraron na dinámica de compra-venta de cuota. Empezaron a chegarnos recomendacións por parte da Unión Europea para que a xente comprara cuota. Era a única maneira de que cada explotación pudera aumentar a produción, xa que a Unión Europea non iba a aumentar ese reparto de cuota. O sindicato sempre estuvo en contra da compra da cuota, porque iso implicaba que os cardos que se iban gastar en invertir para aumentar a producción iban a ter que gastar en comprar a cuota. Esa cuota non iba a vir de novo, senón iba a ser de explotacións que iban pechar, polo tanto, o único que se iba a conseguir era reducir o número de explotacións, disminuir a vida no campo. O gandeiro naquele momento tiña que buscarse a solución sin que as administracións fixeran absolutamente nada. Tiña que pedir o préstamo a uns intereses que non estaban en principio nin subvencionados, e tiña que buscarse a vida para buscar a outra explotación que conseguira ou que interesara vender esa cuota. Eu creo que foi o principio do desmantelamento do agro, xa que empezaron a pechar explotacións, xente que ao mellor estaba disposta a continuar se non tuvera que facer unha inversión tan grande, decidiu non seguir, e quedaron pois as explotacións que tiñan un pouco de futuro, que volveron a empeñarse outra vez para conseguir a cuota a base de comprala e dos cartos de que foi, eu creo que algo negativo, porque en vez de invertir na propia explotación, túvose que invertir na compra de cuota. Houve moitas explotacións que se endeudaron en Galicia e ainda hoxe están pagando os intereses dos créditos que teñen por esas cuotas que compraron. Alrededor dos 90 empezamos a producir sobre 150, 160 mil litros que tiña de cuota, e eu producía 300.000. Empezaron a apretar porque empezaron a comprar en negro, pero claro, compraron en negro, pero non pagaban. Empezaban a retrasar os pagos, porque en principio sí, produce todo o que queires, que non hai problema ningún, sobre todo nas vísperas das eleccións, pero despois chegaban as eleccións e adiós. Entonces empezaron a meterlle un canon por vender leite en negro. A supertasa é unha norma que fai a Unión Europea, pero a Unión Europea non fai leis. E o Goberno Central o que fai é obliga as empresas a que che cobren unha multa se te pasas da cuota que tes. O sea, que se ti produciras 200.000 litros e tes unha cuota de 100.000, todo o que ganaches os últimos meses tes que seguir entregando leite e vai todo postado. A multa non equivale ao precio do leite, é o doble. Eu creo que foi un dos peores momentos da miña etapa do sindicato, porque a xente chegaba desesperada, non tiñan cartos para pagar aquelo, non sabían que facer, xente que acababa de incorporarse, que tiña moitos cartos invertidos, e estaban desesperados porque sabían que se tiñan que pagar aquelas multas, tiñan que pechar, non lles quedaba outra alternativa. Empezáronse novas movilizacións,
o sindicato pateouse outra vez as parroquias. Contactamos con moitísima xente, falamos con moitísima xente, éramos un referente en todas as aldeas. Chamábanos xente donde non tiñamos afiliación para que fóramos alí, porque necesitaban que fóramos explicarles que tiñan que facer, a donde tiñan que recurrir. Presentouselles un recurso a través da asesoría xurídica do sindicato para que a xente recurrira a esa cuota, para paralizar esa multa. E foi unha loita que ao final se conseguiu a que as multas non se pagaran. E bueno, foi, digamos, que a época de expansión do sindicato, e onde o sindicato chegou a un nivel, eu penso que máis alto en toda a historia do sindicalismo. A primeiros de abril do 91 temos que dar unha resposta inmediata a un acordo que remataban de facer as industrias lácteas que están controladas a nivel de Estado, o propio Ministerio e determinados intereses. Teñen a Unións Agrarias e a Xóvenes Agricultores amparando as cooperativas caladas e silenciadas, e é o momento en que pensan facer unha reconversión láctea. Outra coletilla que tiñan: canto máis grande eres, mellor vas estar. E son os únicos que van resistir. Os pequenos hai que eliminalos. Claro, iso estuvo ben hasta certo punto. Pero primeiro eliminaron os que tiñan 3 vacas, despois os de 5, despois os de 20, despois os de 30, e agora xa están cos de 100. Entón, claro, ao final habrá unha granxa sola en Galicia, dunha industria, con cartos dun fondo americano, e punto, e xa está. No ano 1990, en Ourense, había, lembro ben, 12.000 explotacións con cuota láctea. No transcurso deste tempo, perdemos todo o sector lácteo na provincia de Ourense. Igual o mercado común, como din en Martínez, vai a beneficiar en aquelo de la libre circulación de traballadores. Entón, non sei, nos mandarán aos labregos a traballar igual a Australia, que creo que hai ali moito deserto, ou a traballar a Pampa Arxentina, como din que vamos ora os galegos a colonizar a Pampa. Logramos estar na plaza do Obradoiro moitísimo tempo, explicar o que é a Unión Europea, explicar como queren aplicarnos unha reducción drástica e aplicarnos unha reconversión. Sempre falaron dunha reconversión. A reconversión fixerona, pero ainda hoxe non acabaron. Seguiron con ela toda a vida, pero fomos, na medida do posible, pois impedíndolo, ya que lo foi unha gran movilización. Modificarse e cambiar radicalmente esta política agraria que solo beneficia a gran agroindustria multinacional e solo beneficia as explotacións de tipo industrial das zonas ricas de Europa. O goberno de Madrid permitan un verdadeiro desenvolvemento da agricultura galega e un verdadeiro futuro para os labregos e labregas do noso país.
conseguimos paralizar que non se aplicara a supertaxa durante moitos anos. Conseguiramos que se aumentara, se reconocera a producción do ano 90. Pero outras maneiras, pois era insuficiente, seguiu sendo insuficiente. Daquelas intentábase sacar o sindicalismo nacionalista tanto do núcleo que era Lugo como tamén do sector lácteo. E hai que ter en conta que Ourense, no sector lácteo, aínda que daquelas había bueno, bastantes explotacións lácteas, dende logo non era referencia fundamental, pero si había outros sectores como o sector da pataca, o sector do viño, naquel momento o tema do aguardente. E dende o ano 1992 hasta o ano 2003 podo decir que se recordarán na historia as movilizacións do sector da pataca da comarca da Limia. De feito, no ano 2003 celebrouse unha tractorada que foi con en torno a 150 tractores partindo dende Xinzo da Limia hasta Santiago de Compostela diante da Consellería de Medio Rural durante dous días con volta a Xinzo, no que ao final houbo unhos disturbios terribles cando nos impediron o paso. Chegamos hasta Santiago, volvemos de Santiago cara a Limia e cortounos o paso a forza de orde público, e ali se armou unha gordísima con detencións bueno, que pudo ir moito máis alá grazas á sensatez naquel momento de moitos labregos que tiveron calmo, porque senón aquel día podías acabar celebrando unha auténtica batalla campal. Sempre con unha orientación, o importante son as rentas da xente que vive no rural. Aí é onde garantizaremos o futuro se hai rentas dignas para a xente que vive no medio rural. O propio conselleiro Alfredo Suárez Canal e o equipo que traballábamos con el tiñamos moi claro que había que buscar fórmulas para que a xente que tiña terras estuvera disposta a deixarlles os que queren cultivar e ademais recibiren beneficios deso. E por outro lado, éramos conscientes de que a xente que recibía as terras tiña que poder cultivalas durante uns anos, porque senón non lle era rentable. Entonces o único que facía falta era que a propia administración se implicara aí e dixera: eu son responsable, eu garantizo vos este trato e respaldo. Creo que o que máis nos surxe agora mesmo é unha boa organización territorial que nos permita dispoñer da superficie suficiente para poder facer rendible a nosa actividade. Hai que racionalizar o monte para que se poida explotar a madeira, que eso é rentable, non sei que, non sei canto tal. Queres vender un piñeiro? Canto che pagan por ele? Nada, é que non che queren. É que non che queren. Entón que hai que facer? Hai que organizar o monte para que as empresas poidan facer. Non, bueno, penso... Non, a mí parece que hai un detalle. O fundamental, para min, é que non hai organización económica, senón hai unha organización política. Todo o que se poida facer é pensar, se as estruturas políticas non regulan os procesos, pois a outro tipo de especulación queda sempre a... O que pasa é que... Iso que dix ti xa existe, o que pasa que hai que dar a volta a empanar. Nesa dirección se estuvo traballando co Banco de Terras, unha gran aposta que ninguén foi capaz siquera de botar abaixo, anque algúns lle corten os cables e o deixen ahora sin corriente, pero queda aí. E despois tamén se traballou intensamente en moitas pequenas iniciativas, cooperativas vitícolas, sociedades agrarias de transformación, onde se reúnen dúas ou tres explotacións para funcionar, e a ordenación dos cultivos. Non ten sentido que na reforma da PAC se cada vez seña máis importante o número de hectáreas por explotación a base territorial, e que realmente aquí pois non nos den posibilidad, están permitindo plantacións en terreos agrícolas e están, digamos, que desmantelaron un banco de terras que estaba empezando a funcionar
E así non realmente se a administración non nos apoia nese aspecto, pois sí que van os recortes van a ser importantes. O futuro da agricultura ecolóxica, aínda que din que é o futuro, vexo moi complicado porque un dos problemas que temos é este da superficie e despois os produtos están demasiado caros para o consumidor, que non deberían estar tanto porque a nos non nos pagan esa diferencia e isto bota para atrás a novos consumidores. Despois creo que non temos os suficientes apoios por parte da administración. Pois a nosa actividade é un beneficio para a sociedade, xa que producimos alimentos, pero alimentos de calidade e ademais respetuosos co medio ambiente. O sector que se intentou facer de horta e de fruta tamén vexo que está moi baixo, porque prácticamente o 80 ou 90% de que se consume en Galicia vende fora de Galicia. Entón vexo con falta de apoio, falta mellor de dimensionar as explotacións, sobre todo da horta, floricultura, vexo atrasado. Porque non dá nin abastecido nas épocas que aquí sería factible, e o dereito vexo con problemas de precios, de costos, non sei o que vai pasar. Eu sempre me quedo un pouco co que dixo alguén un día de que o leite é un produto de primeira necesidade, que non, hasta ahora non houve ningún xeito de que nadie o pudera sustituir por outra cousa e que esperamos que polo menos haxa, sabemos que a produción vai estar, esperamos que asegurada, mentre non haxa un sustituto. A agricultura falle falta á sociedade. A sociedade debemos transmitir de que é necesario, unha, para conservar o medio e outra para producir de alimentos, que é o máis importante. Non podemos ser dependentes na alimentación de fora. Iso é un país tercermundista. Eu creo que fai uns anos o sindicalismo agrario era moi importante, de verdad, eu creo que a xente sentía que estaban con eles e que os apoiaban no que era pois fundamental, pero creo que de un tempo a esta parte pois volveronse un tanto, creo que limitaronse a un traballo administrativo, un traballo para mí moi lexos da realidade do sector, moi lexos das granxas, e que creo que non evolucionaron ni moito menos como evolucionou o sector. Entonces creo que de verdad pois gustaríame que agora pois da xente que empeza como a xente de Fruga, pois creemos que é unha esperanza de volver a esos primeiros tempos que realmente funcionábase por ideais moito menos, se queres, económicos que agora. É necesario que haxa unha organización que plantexe reformas de fondo. Ahora ben, vexo que vai ser un camiño difícil. Levamos case que 40 anos de posfranquismo, e o sindicalismo nacionalista deu moito que facer, moito que falar, afortunadamente, e vai nos seguir dando. Pero a situación se evoluciona. Contra finais de século e primeiros diste, comeza a haber un afloxar do sindicalismo e a xente volve estar necesitando un sindicalismo agrario máis movido, máis asambleario, moito máis político e codo con codo cas alternativas nacionalistas. E por aí é por donde parece que van evolucionando agora as cousas. Estamos aquí neste proxecto de Fruga porque consideramos por moita xente que é necesario. Si decimos que o presente é mouro e escuro, non estamos no correcto. Porque iso é o que queren que digamos aqueles que queren acabar con Galicia e acabar co agro. O agro ten futuro. Pero para que o agro teña futuro, fai falla unha visión política clara e non nos deixemos pisar. Non hai que ter medo en ser exixentes. É dicir, o futuro construíse sobre a historia do pasado.
E entón, pois debemos tomar exemplo do que fixo este pobo afectado para a defensa dos seus intereses, para defender as agresións que actualmente nos están facendo. E son moitísimas. É totalmente imposible pensar que un labrego normal poida haber futuro para os seus fillos nas explotacións. Eso a mí parece que é evidente, non? Por moito que efectivamente se intenten dicir botar a culpa a que se non se fan rentables as explotacións é porque non están modernizadas, porque efectivamente traballamos a antigua e tal, non. Eu sigo defendendo ou pensando de que non é iso. É que somos unha clase que ten que manter única e exclusivamente a clase privilexiada para eso sustelo e para que o benestar desa outra xente este garantizado, ten que haber uns labregos que se dediquen a producir alimentos básicos. Daquela, cando o sindicato empezou a falar do que iba a supoñer a estas políticas agrarias que viñan de Europa, eu creo que naide creía que realmente fora así como nos o dicíamos. E agora, co paso do tempo, eu estou me dando conta de que está ocurrindo realmente o que desde aquela se anunciaba. O campo desaparece, as explotacións desapareceron. Este modelo económico fracasou. Empezou a fracasar aí, porque agora xa se ve a xente que expulsaron do campo, sin ter porqué, marcharon para a cidade, hoxe non ten traballo, e no campo os vellos e os nosos maiores hai que metelos nunha residencia porque non hai que nos coide. Iso é acojonante, iso é totalmente unha cousa, unha incongruencia total. Entón, claro, aplicando estas políticas tan agresivas contra o campo, así está, non hai outra solución. Nas aldeas prácticamente están desérticas, de maneira que se sigue este mesmo ritmo, dentro de 20 anos o campo galego desapareceu. Desapareceu se efectivamente a xente que queda dentro del non é capaz de tomar as armas e loitar en contra das agresións. Hai que seguir loitando e seguir peleando por manter os nosos postos de traballo no que é a agricultura. E, lóxicamente, pois, participar activamente na vida política para que haxa un cambio. Hoxe a actuación colectiva ten máis sentido que nunca, pois, dado que estamos nunha sociedade cada vez máis individualizada, é cada vez máis difícil conseguir obxectivos comuns que melloren a nosa calidade de vida e tamén os nosos rendementos económicos. Como é o prioritario nestes momentos, xa non é recuperar, é manter o que hai, é facilitar a xente que se establezca no rural, que haxa servicios no rural. Desde logo vexo un futuro máis ilusionante, digamos, traballando así, como con ASAT. Somos 4 socios e que desde logo é moito máis fácil ver unha mellor perspectiva de futuro, creo que traballando individualmente. Debido a que, bueno, podes aspirar a unha calidade de vida que ao mellor noutro momento, de outro xeito, era máis difícil. Eu espero que sí, que siga. E con estes tempos de crisis, ao mellor, algún máis volta para a aldea, algún máis temos que empezar a poñer outra vez as terras en labor. E ese é o que eu lle desexo ao campo galego, non? Que volva a producir, que volvan a ser terras de labor, que os montes estén cuidados, que os incendios non haya estas plagas que hai ano tras ano, e que poida ser sustentable e sostenible e que nos dé de comer por moitos anos a nós e aos nosos fillos. No, darillo ánimos, creo que é para o que realmente lle guste o sector, como no meu caso a gandeiría, logo creo que che dá moitas satisfaccións persoais, pero tamén creo que hai que pensalo ben porque a cousa non está fácil, pero bueno, creo que ten moitas ventaxas para alguén que non quere, que para alguén que quere, digamos, tratar de ser o seu propio xefe, de ser, digamos, de crear unha empresa, non? O traballo que nos queda ao futuro, xa para falar así directamente de min, este é o meu futuro. Eu apostei por isto
e como moita xente, pois creemos nela e gústanos, e aquí estamos.